Mire, señora Mato, eu a respeto moito a vostede, dende logo nunca me vai a topar, e moito menos a unha muller, cuestionando a súa responsabilidade nin por ser muller, nin pola súa formación. Sabía perfectamente que vostede era enxeñeira, e supoño ademais que nesta causa concreta, polo feito da súa especialidade, coñecerá mellor que a min o que supón, efectivamente, unha infraestructura deste tipo. Seguro que o coñece mellor que a min. O que sí que sei, e despois dun procedimento longo, e coa miña profesionalidade tamén, señora conselleira, é que cando se dictan moitas sentencias e todas din o mesmo, é que parece que o camiño era, digamos que, non discursivo, senón que o camiño iba cara onde iba. E o que é certo é que as administracións públicas non estiveron o carón da veciñanza. O que antes lembrei, señora Amato, é para darlles unha medalla a Castelao. Levan 12 anos peleando, gastando recursos, manifestándose, defendendo a legalidade, e ninguén os escoitou. Eu non trouxen antes esta iniciativa aquí. É agora, cando esta sentencia xa é firme, e agora toca mover ficha, señora conselleira. Supoño que sabe, como a min, e seguramente mellor que a min, pola súa especialidade, que esta veciñanza estivo soportando pois agresións ambientais brutais como as descargas de clinker e descargas que son, como sabe, pois bastante graves para a saúde pública. Por tanto, eu creo que ten unha oportunidade vostede hoxe aquí. Primeiro, pode ir a saudar a veciñanza que está aí, darlles os parabéns pola súa loita e decirlles que como isto é ilegal e xa é firme a sentencia, van pechar a cementeira de Castro en Narón e van deixar de defender os intereses das multinacionais, vostedes e o resto dos gobernantes que están afectados por esta sentencia. E remato, gracias, señor presidente. Gracias, señora. Non esquezamos, gracias, que a autorización remato foi concedida por silencio administrativo, señora conselleira. Por silencio, gracias, administrativo. Gracias, señora Díaz.